A vida tela que levar a según che ben. Sabes? A veces choras, a veces ríes, pásalo ben, pásalo mal, os anos que pasan na vida. Mira, pois eu fui criada nunha familia pobre e cando tiña 10 anos, pois claro, tuve que ir a axudar a meu pai por leis adiante, que era un labrador, a chamar aos bois, e despois había días que iba á escola, outro día pois xa non podía ir, e tamén iba aos prados, coller a erva ca jadaña, cunha vaca, porque claro, nós tiñamos 2 patroniñas na casa e a miña nera que tiña que cuidarse de 2 patroniñas. E con 17 anos veu un irmán de meu pai de Venezuela e dixille, bueno, pois a rapaza se me deixa de ir comigo, levo, porque ten unha esclavitud. Levamos unha vida moi esclaviña de críos e de... Con 12, 13 anos eu si carei co arado. Un hermano pequeno chamaba as vacas, porque meu pai estaba enfermo. E, bueno, aquela vida foi dura. De pequeniña pasei nas moi negras. Aos 6 anos empecé a escola, porque non se empezaba antes. Iba a levar o leite con miñas tías ao manicomio de Conxo, logo iba á escola. Tiña que ir cas vacas para outro día levar o leite aos sanatorios, senón non había. Desa cousa empecé, bueno, non a traballar, senón traballar na terra, fun tirando, ca familia, ben. Eu non tiña nada, pero a familia había donde comer, caldo e broa, e potes. E bolos do pote, que hoxe en día está. Tuve 4 fillos. Despois, aos 20 anos, caseime, marchamos para Avilés, iba a segar ca Gadaña, os obreros que iban para Ansidesa quedaban de brazos cruzados, mirando para min. Dixen, pero estes por que me miran aquí? Pero non vías unha muller traballando duramente como as gallegas. E decíanlle despois ao marido que estaba na empresa, dicía, pero tú, mujer, que le dá a todo? Dice, porque cando bajé tenía patatas, agora ya ten repollos plantados. Sacaba as patatas, plantaba repolos. E iso que nadie traballaba duro como aquí en Galicia, porque ali non vía as mulleres traballando duro, chamaba a atención todo aquilo. Despois a traballar, a rozar o monte, a cargar o toxo e a arar e a agarrar o beso, e ás veces a chamar as vacas e parir fillos, e as parín, todos. Oixe, mas parino sin salir da casa, porque eu tiña a besta. Iba co carriño da besta, e cargaba o carriño e traía a besta, despois os grelos a verdía fun algo deste de grelos, pero non cargaban a loqueada con que non pudese. Eu iba máis ou menos, podía. Bueno, aquí os traballos que tiñas, teus pais tiñan moito fillos, tiñan vacas, tiñan animales, moito eso. Foi bastante dura, porque tiñamos, claro, éramos moitos hermanos, traballaba meu pai solo, tiñamos que facernos o traballo, éramos nenas que tiñamos 10 ou 11 anos, e claro, ir á erva, ir ao toxo, ir a moxir as vacas, sachar as patacas e todo con 10 ou 11 anos e dai para arriba, todos. E claro, nin había de días festivos, nin había domingos, porque había que esperar a que o home estuvera na casa, meu pai, para poder ir ao toxo, e só podía ser un domingo ou un día festivo. Iba á erva ca cesta con sacos da fariña do muillo para ir ao muiño, por volver a traer outra vez, con cestas dos grelos cara a verdía, cara a Oroso. Bueno, eso xa non... Así estou tamén toda escarallada do lombo. O que non ten escarallada é a lengua. Que eso, a lengua está de maravilla. Pero despois o resto, con os arados, arar, e ás veces iba tendo conta da rabela do arado, o arado marchaba, eu quedaba atrás entre os camallóns da terra. Bueno, cargades ao lombo, cara lá, moi lonxe. E era o meu traballar fora, porque o da casa nunca quería facer. Pero con 8 e 10 anos, sabía andar co arado, aunque todo era terroso. E collía o beso e andaba no esterco. Estaba moi contenta, porque como os homes din que son moita cousa, valían menos que a min. Eu era para o único que valía para traballar e vas para berrar. Eu traballei como unha negra, porque eu vim aquí con 7 anos, pero daquela, na parroquia onde eu vivía, xa andaba cas vacas.
Cousa que aquí, eso, non é unha cousa fora de serie. E con 14 e 15 anos andaba co beso e dicíanlle ao meu abuelo, que chamábamos o padriño: ai, pega esa nena tan nova e anda co beso. Ai, coño, teñen que aprender a facer de todo, teñen que saber facer de todo. Pois eu sei facer de todo. Mal, pero sei facer de todo. Viñemos á escola, pero, bueno, salir da escola, chegábamos á casa, merendábamos, había que merendar, se non había que merendar, e a pota do caldo sempre estaba encima da cociña. Eso sí, chegábamos á casa, collo a carreta, vai pa a leira, ven pa a casa, a cena, e pois ponte a facer os deberes do colegio. Os vellos daquela tamén non tiñan consideración dos novos, porque en vez de os bois levalo o xugo, tiña que levalo a xente, e os bois iban de xastres polos carreiros, andando. E nós carregadas cos xugos ao lombo. Así estamos, bueno. Axudaba na casa, tiñamos labranza e vacas, erva, o que lle cadraba. Pois eu pasei momentos moi malos tamén da miña vida, pasei moitos traballos e traballei bastante. E, bueno, pois empecé a traballar con 15 anos. Bueno, pois hasta a fecha. Vou traballando de empleada do hogar e, bueno, pois moi orgullosa do que traballo, claro. Estuve traballando moito tempo fora, estuve traballando fuerte. E na casa tamén teño que traballar, que o traballo hai que facelo. Empecé a traballar porque facían falta os cartos na casa xa aos 12 anos e pico con miña irmán na casa. Empecé nunha empresa aos 13 anos, non traballando 8 horas, traballando bastantes máis. Traballei bastante tempo nesa empresa hasta que pechou. E, bueno, na miña casa de fame non pasei, pero así como esperanza. Caldo e broa e caldo e agua fervida con bruna. Empecé a traballar aos 13 anos e hasta que me jubilei, prejubileime, non parei. E despois daí, fun servir. Fun de criada, non me dá vergonza ninguna, foi onde aprendín algo. E depois metín-me nun sitio tamén así a cociñar e non sabía nin lavar os platos, pero aprendín. E aí si, botei 11 anos na Cidade Deportiva no Aeroclub e botei 21 no outro restaurante, tamén na cociña, hasta que me jubilei, agora estou jubilada. Tiña mozo, aos 21 anos caseime e marchei para Suiza. Tuvemos unha nena lá, e cando tuvo que vir para a escola, pois decidimos vir para aquí. E compramos un hostal. En todo eso, tuve unha outra nena, traballando toda a vida. Domingos, sábados e domingos en hostelería case non existe. Nunca me deixaron marchar para ningún lado. Meus pais querían que quedara na casa e tuve que quedar. Con 10, 11, 12 anos, tiña unhas tías que eran modistas, e iba para a casa por xunto delas e empecé a aprender a coser, pero non aprendí a ningún lado, aprendín ali, así con elas, bueno, a conta do tempo de estar ali con elas. Cando quixen empezar a estudiar, plantei porque morreu o meu pai de accidente, aquí en Laraña, de accidente de tren. Entonces, bueno, éramos dúas hermanas, miña nai non traballaba para fora, entonces, bueno, empezamos a pasarlo un pouco peor. Entonces, bueno, empecé a traballar con 15 anos. Eu estuve traballando moito toda a vida. E os rapaces tuvenos que deixar os nenos aquí, estar lá en Alemania sola. É moi duro. Tuve 5 fillos e para criar 5 fillos tuve que traballar moi duro. Pero, bueno, iso agora xa pasou. E cargada ando un tanto máis co tratore. Pero, daquela outros adelantos non sabía. Eu fun algo bruta para cargarme moito, Eu fixen de pai e nai para poñerlle a educación que teñen e pareceme que ainda non son dos máis mal educados. E con eso síntome feliz. Aos 47 morreu un fillo que foi o máis triste que me pasou na vida, con 18 anos, pero seguín luchando. Naceu unha neta que me sacou para diante da filla. Aos 2 anos morreu o xenro, o pai da nena, criei a nena con todo o cariño que hoxe está aí. E tirei para diante, e tirei moito para diante. Hasta que rompa non remos. Iso, a factura xa temos nas espaldas. Teño 3 fillos. E, bueno, a vida foi moi dura para sacalos adiante. Houve que loitar moito porque, bueno, por circunstancias da vida casi que era eu sola.
a tirar para diante. Estuve fora unha temporadiña, tuve que vir para coidar os meus pais, tuve 4 fillos, en fin, pasei moitos traballos e moita cousa. Dediqueime á costura, depois criei os fillos, depois criei os netos, que teño 7, criei-nos a todos. E despois, ahora, como estaba sola, tiña a miña nai maior, pois tampouco non podo marchar a ningún lado. Marchei moi jovencita para Barcelona, alá me casei, alá tuve un fillo, alá enviudei, vime para aquí por necesidade, por obligada a cuidar a meus sogros. Estou viúda, que o meu marido morreu cando eu tiña 34 anos, un accidente, aí na papelera de Brandía, que daquela estaban facendo a urbanización. Bueno, agora vivo con miña nai, que tamén non está moi ben, que está así perde bastante a memoria e así. Porque meus sogros non tiñan máis que este fillo. Entonces, miña sogra caiu, non, meu sogro morreu. Quedou miña sogra sola, caiu, tuve que vir a coidar. Entón xa non marchei para lá, cerrei o piso, e alá me quedou o fillo, alá quedou todo. Tuve que vir para aquí, coidar a miña sogra, que botei 6 anos, depois o fillo dicía, mamá, pois ahora non vais para Barcelona, fai unha casa aquí, non vayas para lá, porque lá tampouco tiña nadie, a familia tiña toda aquí. A miña vida foi toda unha penurias, digamos, non? Eu sempre me querían para a casa, porque como era muller eu iba a casar para a casa. Eu dixei que para a casa non casaba, porque eu non tiña por que estar na casa, que eu quería vivir sola. Quen che di a ti que conozco o meu home fillo único. E veño para a casa é miña sogra, meu sogro, a abuela, o abuelo e unha tía solteira e non os dous. Co cual, donde me metín? Cando estaba coa familia, pois sí, era antes a familia que eu, eso por supuesto. Sempre lle das máis aos demais que para ti mesma. E a miña sogra morreu, se chega aos 9 meses e pico ou 10 despois de operarse, e quedoume a abuela, o abuelo e unha tía, co cual morreu a tía con 102, o abuelo con 90 e moitos e a abuela por aí tamén con 90 e pico. E, bueno, pasei moitos traballos con eles porque, claro, empezaron a ser dependentes totales, botamos 22 anos con abuelos, con toda a familia. Pois traballar e pensar nos demais e que todo o mundo, que todos estuveran servidos. E o meu olvidei moitas veces. Coidar as persoas que tiña e, bueno, ahora como me falleceron, xa me cansaba de estar ca comida de hora, todos os días, a todas as horas, hasta que dixen, hasta aquí basta ahora, como non podo traballar, a vivir a vida. Primeiro, tens que criar os fillos, despois tens que axudar aos netos, sempre hai algunha familia que te necesita e sempre estás máis polos demais que a veces que polo mismo. A ver, pídenche ao mellor unha cousa, a veces costache esa cousa facela e non te atreves a decir que non. Ao mellor despois dis, pois por que non dixen que non? Pero non o dis, saben? Cóstanos, é verdad, cóstanos decir que non. Pero a mí sígueme costando igual. Ainda que nese momento dis, pois non, vou de cando sea, non vou decir non, chega o momento á práctica e non és capaz de facelo. Eu creo que é algo que levamos dentro que non somos capaces ainda a superar. Pero, bueno, eu tampouco non me abandono, eu tamén teño o meu espacio tamén para min. Penso que as principais culpables de que nos cortemos, de que nos discriminen, etc., suele ser de nós mesmos. De nós mesmas, porque somos nós mesmas as que nos poñemos hándicaps, as que pensamos que se nós non actuamos o mundo vai separar, que se nós non facemos as cousas na casa non hai que nas faga, e eu creo que eso é moito da culpa, porque eu mesma, con non ser unha persona excesivamente sometida a nada nin a ninguén, pois sométome eu mesma, pensando que, pois eso, que as cousas non se fan se eu non interveño, e, bueno, basicamente penso que é iso, moitos dos problemas das mulleres creámonos nós mesmos. Se fósemos capaces de decir máis, como di Mari Carmen, basta e hasta aquí cheguei e non vou facer máis, e se non queredes facer non fagades, xa veríamos como o facían. Eu estou aprendendo a facelo. Agora, a miña edad, gracias a Dios. Pero fago máis polos demais que polos demais por min, que a veces é o que decimos, a veces digo, non me merezco isto, pero bueno, como din a veces cando, como decían na Biblia,
cando che dá un puñetazo que tes que poñelo, danche nunha mejilla que lle tes que poñelo outra mejilla, pois o meu caso a veces pasa iso tamén, Eu vexo que aquí, polo menos aquí en Galicia, estamos sempre no mesmo. Si hai un home que sea verdadeiramente gentil e que axuda a muller e todo, pois 10 non o fan. Entón, pois, eu son das persoas que, como a mí moitas, traballan na casa, falo o que podo na casa e andas así, eu nunca fago nada. O sea, ao final, digo, ai, pois estou cansada ou así, pero de que carallo estás cansada? Porque o traballo da casa non conta. Pero se solo el, eu falo por min, solo el ten que solo mover unha cousiña daqui para ali, dice, non, eu non, o sea, isto non é meu traballo. O sea, ou di que, pois, isto estou cansado. Como vai estar cansado? O sea, o meu nunca vale nada, pero cando ele ten que facer, eu digo, joder, isto hai que facelo. Xa, pois, claro que sí. O meu non conta, pero o del sí. E quen di el, eu falo polo meu, porque a verdade é que é bo, é iso, pero gustalle facer o seu traballo. Non da casa, non sabe facer nada, a verdade. O sabe, o que pasa que non quere porque di que é da muller. Entón, aquí onde vai a igualdade da muller? Non existe igualdade para a muller. Se unha vez acepta, non. Como a moitas dos que estamos aquí vivimos épocas moi duras e moi complicadas. Eu era dunha familia humilde. Quixen estudiar electrónica con 14 anos. E como era muller non me deixaban. Hubo que pedir un permiso especial á gobernación. Saquei o título de FP1, aprobei todo, e para que me deran o título, tuve que facer 3 meses de servicios sociales carmonxas. Cursos de cociña e de costura. Eu que sei, a mí gustaríame que axudaran máis na casa. Eu, por exemplo, hoxe estou atendendo a miña nai un pouco, que teño o meu hermano na casa e todo, pero, bueno, cando ele vai traballar, eu teño que cuidar dela, ou ele ten animal na casa e marcha a traballar, e eu teño conta de miña nai. Pois tamén me gustaría que chegara á miña casa e dicir, pois isto xa o fixen eu porque ti estás ocupada noutra cousa, pero non, eso nada, nin hablar, eu chego á casa, arremángome e empezo de novo na miña casa, o sea que... Pero foi sempre así a vida e, non sei, terá que ser. O meu marido traballaba e, bueno, o traballo máis grande tiño eu, de físico, e aunque tiña a veces axuda, pois nunca tes axuda no momento que a necesites, porque... se che caían ou tal, dos a veces eu tiña a forza de poder levantar, por cual agora estou facida da espalda. Non se estilaba de que a muller casada pudera seguir levando un pouquinho a vida que tiña. Xa había que cambiar nos modales, non se podía andar con escotes porque se enseñabas tal, xa ibas provocando, xa daquelas faldiñas cortas que me gustaba, daquelas se levaba a minifalda. Eu dicía, por estar casada, porque non se pode levar unha faldiña corta? Entonces aí foi xa ese cambio así de decir, Dios mío, de pasar da xuventud, de vivir unha xuventud bonita, e de casarte a 2 días xa a decirche unha persona chegada á familia que esas faldiñas que había que ir deixando hasta tal e cual, iso, Dios, para min foi un mazazo, E foi así, bueno, máis ou menos a miña vida así, hasta ahora. O que me dá moitísima pena ver as novas xeracións de xuventud que están vindo e que volven a tirar polo aquelo do macho alfa, de buscar saber todo das mulleres, sean mozas, sean de todo, e decidir por elas, cando elas seguramente están máis capacitadas para decidir que eles, porque está claro que tanto a nivel de estudios como de todo, as mulleres temos capacidades que os homes ou non queren ou non son capaces de desarrollar. Pero, sin embargo, o de mando e control non o queren perder. En que sean uns puñeteros ignorantes, queren decidir o que se fai para sacar a vida adiante, cando é unha muller que está máis capacitada para organizar a xestión económica ou a xestión diaria dunha casa. Non xa porque lle guste, nin porque se fixera de toda a vida, sino porque está capacitada para ele. E tamén está capacitada para traballar fora. Agora, deixa algúns homes a organizar unha casa e hai que chamar aos bomberos. Todos os homes son todos iguales. Tanto ten o español como o italiano como o suizo, son todos iguales. Así que eu levo metido na cabeza, ao mellor aprendino tontamente, pero levo metido na cabeza e teño visto moitas cousas e os resultados sempre son os mesmos. Cando o home fai unha cousa, a muller fai 5.
E cando o home iba para traballar, a muller se iba levar os nenos á guardería, e viña, e marchaba a traballar, e salía de traballar, e viña, facía a compra, non eu, senón as compañeiras, o que nos falábamos igual, e chegaba de traballar, e chegaba, facía a compra, iba a facer a comida, estábamos sempre igual, non sei, aquí. E seguiremos, mentres que Dios nos dé máis e nos dé un pouco máis de salud, porque estamos todos un pouco escangalladas das espaldas e de todo, pero bueno. Cosas por un lado e rompe polo outro. Ai, neste momentiño da miña vida o que necesitaba e necesito, primeiro, moita salud, moita paz e moita tranquilidade. E, sobre todo, moita tranquilidade. Cae unha cousa que lle chaman os nervios que eu non os vexo, pero dominenme por todas as esquinas. Bueno, pois fai ano e medio, pois opereime dun cáncer de peito, e, bueno, gracias a Dios, estou aquí, moi ben, a verdade que eu, bueno, pois non o collín mal, vamos a ver. Dixen, bueno, mira, tocoume a min, como lle ten tocado a outras moitas mulleres. Como parece que a Norma en Laraño tamén sufrín un cáncer de peito, e aínda estou co tratamento, parece que a Norma aquí. Pero tiro para diante, tiramos para diante. E fai 8 anos, precisamente agora, este mes, pois surgeume un cáncer de mama tamén. Miña nai morreu con un cáncer de mama. Entonces vivín a enfermedade de miña nai moi pouquiño tempo, porque miña nai operouse e botou xusto un ano. E entonces quedeime pois como sola, con ela. E, bueno, casada, con un neno. E, bueno, pois eso, fui salindo do cáncer, fui superando, ainda non o superei, pero, bueno, fui superando, porque ainda me parece que o teño por todas as partes do corpo, ainda que estou facendo as revisións, estánme encontrando moi ben, pero, bueno, teño cousas limitadas. E, bueno, que non o pasei mal, pero desde que collín o cáncer, pois sempre tuve unha boa vida na casa, que o meu marido pois non teño problema ningún con el, sempre moi ben. Os nenos, tuven unha nena despois antes de ter o cáncer, moi ben. Pero a partir de aí, pois fixen como María Herminia, empecé a ver a vida de outra maneira. Por eso veño aquí, pondo as compañeiras que son boas, e levanme ben, rinse comigo, aunque diga burradas, e axudanme moito, aí sí que me axudan moito, tanto como as pastillas. Empecéime a meter en actividades, empecé a salir pois cas miñas amigas a tomar algo, empecé a metíme na comisión de festas, estuve en unha época na asociación de veciños, empecé a ver as cousas de outra maneira, a decir que non é todo traballar, nin atender aos demais, nin non. Que necesito descansar e ter os momentos para descansar, os momentos para un. E ter un momento que todos podemos facer un momento para decir, pois vamos aquí, tomamos algo, ou hoxe vamos ali e estamos media hora, pois eu agora levo todos estes miércoles vindo para aquí ás 5 da tarde e non vou para casa pois ao mellor hasta as 9 da noite ou hasta as 10, porque unha vez que salimos de aquí vamos a tomar algo, entonces, o sea, que non teño a vida limitada a decir, pois non, teño que traballar e traballar e traballar ou facer e facer e facer, non. Agora estou nun momento máis en tipo relax, axudando a coidar dos meus netos e pola casa, coidando do que hai de redor da casa, e dormindo pola mañán, que é o que máis me gusta, e despois, cando podo, fago as cousas, e cando non, deítome. Estou no mellor, podo dicir, do mellor momento da miña vida, gracias a Dios. En 4 anos tuve uns 4 nenos, bueno, tuve bastante traballo tamén, pero hoxe, gracias a Dios, estou ben. E deféndome, moita salud non teño, pero bueno, gracias a Dios estou ben. Si, teño ali no sofá, si, aquel sofá non hai que me lo toque, ten máis sitios da casa para andar, e aquelo non ten un letreiro, pero xa saben que é meu. E cando descarga a batería, vou-me poñer ali ao sofá e cargo outra vez. Bueno, que vou dicir unha cousa, que eu veño aquí e todo o que facemos aquí, eu que a xente que estou, paso sempre ben, porque a xente miña, ou son eu delas todas. E agora sinto moi feliz porque agora jubileime, gracias a Dios, cheguei a jubilarme, e agora pasámoslo ben, imos por aí de vacacións, unha vez ao ano, é moi ben. É que veño todas as tardes para o meu centro de día que teño aquí, que é o meu centro de día, que vas, que estou nas actividades. Claro, a parte de estar nelas,
tamén estou aquí. E me gusta gobernar, e me gusta estar aquí para mandar, para que todos... Porque a mí gustame todas estas cousas de estar así, de festa. Procuro ir a tomar o café todos os días antes de traballar, vou tomar o café cas miñas amigas. Metime incluso tamén, que foi un pouco que tamén me apoiaron moitas amigas que teño aquí, que gracias a elas pois tamén me dou un pouco de forza. Metime na comisión de festas daqui, tamén agora vamos un día a semana, xuntámonos aí unhas amigas, vamos tomar o noso chocolate. A ver, que buscamos, donde antes non lle dábamos moita importancia a eso, dicir, pois mira, nunca tiñas tempo de nada. Entón, bueno, pois, pásache algo por diante que diste, no, mira, a vida son 2 días, e aquí hai que disfrutalo día a día. Os primeiros días que íbamos a tomar o chocolate, porque eu son unha das que vou a tomar o chocolate, chegábamos á taberna, que hoxe, antiguamente era unha taberna de pueblo, onde só iban os homes a tomar as tazas, pero agora pois, é un bar onde vai quen quere a tomar o que quere. Entón, claro, os primeiros miércoles, cando nos vían chegar, sempre nos decían, e vos non tendes que facer na casa, ou vos non... Pero nós non, pois non temos nada que facer, nós temos dereito a tomar pois unha Coca-Cola, un café, un chocolate, un cubata, o que se nos entoxe. Imos comprar unha lula, un coche sin carnés, pois imos por aí ás tabernas, por aí a chupar a copa. Creo que todas as persoas, todas as mulleres, porque os homes sempre pasan máis, pero nós creo que temos que ter tamén pois, un momento para decir, pois nós tamén. Vexo as cousas de outra maneira e estamos indo e animo a toda a xente que poida que deixe un pouquiño, un cachiño, que todos podemos, non é dicir non tengo tiempo, non puedo. Non, poder podemos todos, o que non vai é porque non quere. E agora, desde que me jubilei, lunes, martes, miércoles, jueves, viernes non, viernes, sábado e domingo dedico yo máis á familia e despois a vivir. Agora estou xubilada, teño 63 anos e só me queda disfrutar da vida. Agora penso de dedicar algún máis momentos a min, porque agora que son vella é cando teño que disfrutar da vellez. Isto é o que me dá a vida en moitas cousas, porque mentres que estou aquí non penso tanto. Pensar de chegar a isto non pensei, pero isto é o que me fai feliz. E pensei que non me iba facer tan fuerte ainda como estou. Síntome moi orgullosa de todo canto fixen e non me arrepinto de nada do que fixen. E síntome moi orgullosa. A miña vida cambiou co de dentro para fora. E veño para aquí, veño contente e marcho moito máis. Estou feliz. Estou sola, como o rapaz vai aquí, ven para aquí, pero eu deito-me cando quero, levanto-me cando me dá a gana, como cando quero. Intento ser feliz. Porque é o que decimos, a miña edad agora non me vou a poñer a preocuparme, non. O que poido, ajudo, o fago e punto. Porque é un momento de salir un pouco da casa e da vida actual dos traballiños que hai pola casa, e de estar coa outra xente, que moitas veces por falta de tempo non se busca. El tiempo que vengo aquí estoy moi bien, moi a gusto. Es moi importante, moi importante. E ahora tamén hai outra cosa moi importante, que llega unha edad, cuando eres joven corres para arriba, corres para abajo, no te das cuenta ni no valoras el tiempo. Y ahora sí, ahora llega un momento que dices, yo quiero estar tranquila, este ratito me lo dedico a mí, y no corro. Y eso me siento muy bien, muy bien. Y eso es muy importante. Y creo que todo el mundo lo debía de hacer. Estou encantada de ver este obradoiro, e se se poden facer máis mellor. Desde o 2005 que estou no teatro, témolo todos os jueves, pasamos moi ben. É unha maneira de pasalo ben, e falar con as amigas, e así. Bueno, a baile moderno, sí, tamén o jueves, e a gimnasia, e as excursións que facemos á Asociación Cultural. E o miércoles sí que vamos a tomar o chocolate. O sea, que fajan máis obradoiros, que estamos encantados de facer cousas así, sobre todo para as mulleres, que antes non había nada desto, e agora que nos dean algo de
de relajarnos e a ver, se a muller pode chegar a ser un pouco máis forte do que era antiguamente. Porque votamos aquí esta hora e para nós é de maravilla, para todas, que nós estamos todas contentas. Incluso me preguntou o cura o outro día. Entón, o outro dixo, ai, Hortensia, non, usted que teñen no centro hoxe? Temos así un obradoiro, así, dixo, para ali tedes tempo para vir á misa, non?